En familia, cos amigos, os vilalveses acampan na área recreativa da Madalena. Xa levamos 25 anos vindo, de forma ininterrumpida, e agora xa vimos coa segunda xeración, que son todas estas fillos e fillas nosos, así que estamos aquí encantadas. Xa é unha cousa absolutamente de toda a vida. Nosotros na xira pasámolo moi ben porque é unha experiencia máis e todos os anos nos vimos a pasalo moi ben, convivir cas nosas familias. Reunímonos aquí sempre todos os anos, teño 30 e pico, levo 18 anos vindo aquí á xira. 2 días de troula anticipo das festas patronais, o San Ramón. Xa hai moito tempo que é 2 días, o sea, sábado e domingo. E a juventud empeza a vir xa o viernes a quedarse aquí, porque a juventud dormen. Os maiores do lugar lembran as primeiras xiras con certa nostalgia. É a tradición de todos os anos. Por que non? Comer e beber e disfrutar do día. O xantar prepárase ao aire libre. Pois estamos facendo aquí unha merendada para comer aquí na xira. Atraídos polo cheirume e vixiando o mestre asador, os grupos concéntranse arredor das grellas. Por riba de todo do que se trata é de pasalo ben. Aquí amigos e familia, estamos aquí todos ben, que sí? Moi ben, as novas xeracións, aí. Lo estamos pasando bien y todo, y con mis primos y jugando y todo. A mocidade encheu o campo da festa e a algueirada continuou ata noitiña.